Celeste Embrás, son escritora e editora. Enxertos é o meu último poemario, saiu a finais de 2023, editado por Apiario, e é un libro que se sostén no concepto de enxerto, a diferentes niveis, creando diferentes capas. É un libro donde o eu poético rexistra ou quere rexistrar as primeiras leccións que teñen lugar no agro e a fenda que se produce no traslado á urbe, á cidade, non? A primeira das recomendacións é este libro de Rivas, que foi gañador precisamente no Torrente no ano 1995. Este é un libro importante a moitos niveis. Unha obra que traballaba a fondo a memoria histórica, cunha sensibilidade e con esa ollada de Rivas, e tivo un impacto fortísimo para min como lectora, pero tamén como escritora. A seguinte recomendación é Obra maestra, de Juan Tallón. É unha das novelas contemporáneas que máis me interesou nos últimos tempos. O autor parte dun evento, dunha anécdota real, que é a desaparición da escultura de Richard Serra, unha escultura que lle encarga ao Museo Reina Sofía, que desaparecen. O autor construe 72 voces nun caleidoscopio axustadísimo. Pareceme que é unha novela redonda, magnífica. A última recomendación é Tirar del hilo, é a última novela de Teresa Moure. A min esta novela interesoume moito por como pivota entre comedia e traxedia. A súa protagonista, Elsa, recupera dende a voz adulta a historia familiar a carón dun grupo magnífico de mulleres particularísimas que axudarán na súa crianza, porque a lectura ocupa un lugar fundamental, crucial na miña vida. Non concibo o individuo que son sen as lecturas que me compoñen. Creo que por iso tamén alentei moito a lectura nos meus fillos. Creo que se les, nunca estarás só.